Agora que sabemos que é un castro, imos a porlle números o fenómeno dos castros. No territorio galaico, que hoxe comprendería Galicia, norte de Portugal ata o Douro e todo o occidente de Asturias ata Mora e León, coñecemos máis de 5.000 destes emprazamentos. Só no Concello de Vigo, coñecemos 27 lugares que estiveron ocupados por castros. Se ben é certo, non todos estiveron ocupados ao mesmo tempo. Temos castros máis antigos e castros máis próximos á época romana. Por exemplo, este castro do Monte do Castro, no que nos atopamos, sabemos que naceu cara ao século VI, século V a.C. na Croa, na parte máis alta onde hoxe está a fortaleza do século XVII. Mais foi coa ocupación romana cando este castro se convertiu nun oppidum, nun gran castro. Nun castro que ocupou todas as ladeiras e que non só serviu de residencia para miles de persoas, senón tamén que se convertiu nun centro redistribuidor de mercadorías dentro da bisbarra do que hoxe coñecemos como Vigo. Polo tanto, unha evolución ao longo da cronoloxía destes poboados, da súa ocupación e tamén de como se foi distribuindo e como se foi ocupando o territorio galego.